Bo día, compañeiros. No día de onte foi suscrito polo tripartito por 6 ou 7 comisións o acordo marco regulador que a empresa puxo enriba da mesa para esta vixente negociación do vindeiro convenio colectivo. Establece as normas, establece o terreo de xogo, o telcolla e incluso a data que imos a comenzar, que vai ser o 31 de outubro. Normas que están suscritas por todos os sindicatos e a excepción da CUT, porque entendemos que non pode a empresa marcar as normas, poñer o terreo de xogo, incluso a data, o seu libre arbitro. Entón, mal comenzamos esta negociación xa con unha tutelación total e absoluta e unha supeditación a esa tutelación por parte do resto dos sindicatos dese tripartito. Dende logo, a CUT xamais vai a permitir que a tutelen. Por iso, compañeros e compañeras, vos animamos a todos e a todas a que participeden na asamblea que temos no día de mañán, sábado, ás 12 horas, para escoitar a vosa voz, para que entre todos e entre todas empurremos, afiliados ou non a CUT, como sabedes, é unha asamblea aberta, porque é necesario todos e cada unha das persoas que traballamos neste centro para empurrar conxuntamente e conseguir un convenio colectivo que realmente satisfaga as nosas necesidades económicas e sociais e non as necesidades empresariais. Seguramente habrá elementos distorsionadores, intentarán falar outras cousas para intentar desviar a nosa atención, pero non callamos nesa trampa. Dende logo a CUT, o ten claro, vai a defender unhas melloras económicas e sociais porque o merecemos, revertir recortes do pasado porque consideramos que é o momento. Por iso, compañeiros e compañeiras, necesitamos de todos e cada un de vos, necesitamos que todos e cada un de vos empurredes conxuntamente, como dicíamos, seades ou non afiliados a CUT, porque é necesario que todos e todas empusemos en conxunto. Nada máis, compañeros e compañeiras, ánimo. Este é o noso momento, este é o noso convenio.